O Concello de Meis volve a apostar por unha andaina solidaria para conmemorar o 8M, o Día Internacional da Muller. A cita nesta terceira edición terá lugar o domingo 10 de marzo percorrendo a ruta da Pedra de Auga de algo máis de 9 kilómetros. Nas anteriores, cada ano as levamos a unha parroquia. O primeiro ano foi aquí en San Vicente, o segundo ano pasado foi en Paradela, e este ano vamos a facer, igual podemos dicir a máis clásico e máis coñecida. En este caso vamos levar desde San Martiño hasta Armenteira. Vamos a facer a ruta de Pedra de Auga e coa visita ao claustro do monasterio. A ruta arrancará ás 10:30 da mañá, podendo participar nela 250 persoas. O prazo de inscripción xa está aberto. Todo o recadado irá para a Asociación Española contra o Cancro. Como o ano pasado, vamos a volver a recaudar o que se recaude da andaina e tamén do puesto que montarán ali na saída. Vai a ser outra vez para a Asociación Española contra o Cancro, que consideramos que ben o precisan, que ben o necesitan, e que o ano pasado funcionou realmente ben a aportación, que non solamente coas inscripcións, senón coa xente co que mercou nos postos, que saiu moi ben, e consideramos que debemos de botarlle unha man a esta asociación. A reserva de praza xa se pode facer na web municipal por 3 euros por persoa.